Moi bo día. Oye, pero que pasou aquí? Estamos nunha época complicada. Sí. Bueno, pois, o dito, moi bons días a todos e a todas. Moitísimas grazas pola vosa presenza nesta rolda de prensa que temos un venres máis cargado de novas na parte de Xunta de Goberno e como último venres de mes, pois tamén referente ao pleno ordinario que vamos a celebrar a continuación, que teño tamén que comentarvos que no mes de agosto, como é costume, non se celebrará o pleno ordinario e será no mes de setembro, cando celebraremos o de agosto, máis o correspondente ao mes de setembro. No que se refire á Xunta de Goberno, pois dicirvos que mobilizamos ni máis ni menos que 4,9 millóns de euros para cultura, deporte, mobilidade internacional, iluminación ou promoción do emprego. En concreto, 100.000 euros para escolas de música, 150.000 euros para actividades de dinamización da lingua galega, 250.000 euros para punto de recargas de vehículos eléctricos, 400.000 euros para apoiar ao deporte e aos nosos deportistas, máis de 450.000 para a mobilidade internacional dos estudantes de FP, 1,4 millóns de euros para renovar a iluminación na zona de Lérez, en Pontevedra, e 2,1 millón de euros para o fomento da empregabilidade. E comezamos. Facémolo falando de cultura, en concreto das escolas de música, auténticas dinamizadoras culturais nas vilas e cidades desta provincia, porque hoxe aprobamos unha nova liña de achegas dotadas con 100.000 euros, 10.000 euros máis que o ano pasado, para apoiar as escolas de música dependentes de asociacións sen ánimo de lucro. Estas axudas lles vai a permitir sufragar os gastos de persoal, material de oficina, suministros, reparación e conservación do local, reparación de instrumentos, entre outros moitos gastos. As subvencións vanse outorgar en réximen de concurrencia competitiva e baixo uns criterios que se terán en conta, como o número de alumnos, o número de profesores, os orzamentos do gasto da escola ou mesmo as especialidades impartidas. E creemos que estas axudas son fundamentais para que estas entidades en ánimo de lucro manteñan con vida as escolas de música en vilas e povos da provincia máis alá das grandes provincias. Son estas escolas a través das cales se transmiten, sobre todo os máis pequenos, coñecementos e valores culturais e tamén se fomenta a práctica da música. E falamos de cultura popular galega, pero tamén da nosa lingua, porque en Xunta de Goberno aprobamos o reparto das axudas por un total de 150.000 euros para que os concellos poidan realizar actividades de dinamización da lingua galega. En total, aprobáronse 35 solicitudes de outros tantos concellos da provincia. Por facer un resumen, os concellos recibirán achegas que oscilan entre os 500 e os 11.000 euros, e poderán realizar actividades como os obradoiros, proxectos audiovisuais, programación de espectáculos, premios literarios, edición de libros en galego, actividades polo Día das Letras Galegas ou, entre outros, programas de dinamización lingüística. E seguimos avanzando. E agora o facemos de mobilidade sustentable porque hoxe adxudicamos por 250.000 euros o proxecto para dotar a un total de 8 edificios da Deputación de puntos de recarga de vehículos eléctricos. Trátase dun proxecto que se enmarca dentro do programa MOVES 3 do INEGA, do Instituto de Enerxía de Galicia, financiado pola Unión Europea dentro dos fondos Next Generation, do que xa falamos en algunha outra ocasión. En concreto, son 18 puntos de recarga, xa sexan simples, dobles ou triples, e, máis ao detalle, vamos a instalar un punto simple de recarga no museo, con orzamento de 8.000 euros, un punto dobre no viveiro de empresas de Lalín, con 10.000 euros, 2 simples na finca de Mouriscade, con 18.000 euros, 2 dobres no viveiro de empresas de Barro, con algo menos de 25.000 euros, outros 2 dobres no Castelo de Soutomaior, con 25.000 euros, 3 na estación fitopatolóxica Areeiro, con preto de 30.000 euros, 2 no centro Príncipe Felipe, con 45.000, e 3 dobres e 2 simples no Parque de Maquinaria, aos que se destinarán case 100.000 euros.
A nosa vontade con esta actuación, como vos dicía, pois é fomentar a mobilidade sustentable, diminuir deste xeito o emprego de enerxías fósiles e reducir, como non podía ser de outra maneira, as emisións de dióxido de carbono. E de mobilidade sustentable pasamos agora a un clásico nestas xuntas de goberno, xa deportes, porque, como sempre vos digo, esta é a Diputación do Deporte. E a semana pasada falábamos dos 900.000 euros que habilitábamos en axudas para fomentar a participación en competicións de ámbito estatal. Esta semana aprobamos dúas novas liñas coas que mobilizaremos 400.000 euros para apoiar aos deportistas da nosa provincia. Por unha banda, aprobamos 125.000 euros para apoiar os deportistas da provincia de Pontevedra que van a participar nos Xogos Olímpicos e Paralímpicos, que hoxe, venres 26, sabedes que comenzan en París. E facémolo porque non podemos esquecer que máis da metade dos deportistas de Galicia que participan nos Xogos Olímpicos son pontevedreses. Por iso que imos destinar a cada un destes deportistas ata un máximo de 6.000 euros. O prazo para solicitar esta axuda é desde o día seguinte á súa publicación no Boletín Oficial da provincia e rematará o 30 de setembro. E unha segunda liña, pois esta está dotada con 275.000 euros, con 25.000 máis que o ano pasado, para apoiar a deportistas de alto nivel e aos deportistas promesa da provincia. Aquí o obxectivo pois, é posibilitar a súa participación en competicións internacionais e nacionais e as axudas vanse a outorgar en réxime de concurrencia competitiva en función dos resultados acadados no ano 2023 e establecerse tres grupos diferentes. De Podán, para deportistas de élite, de Podán Plus, para persoas con discapacidade física, intelectual ou visual, e de Potalento, para deportistas de alto nivel de base. O ano pasado, no 2023, recibiron estas axudas un total de 287 deportistas, 179 de alto nivel, 12 deles con discapacidade, e 96 novas promesas. Entre eles atopábanse Teresa Portela, Desiria Vila, Susana Rodríguez Gacio, os irmáns Rodríguez Huertas, Antía e Daniel Chamosa ou Antía Jácome. Como sabedes, para nós o deporte é un eixo estratégico porque é unha marca desta provincia e o noso compromiso co deportistas está máis que garantido, xa que non queremos que ningún teña que renunciar aos seus soños por faltas de apoio. Desta maneira, o esforzo enorme dos deportistas sumámoslle o esforzo económico da Diputación para que cheguen a todas as metas que se propoñan. E seguimos falando do talento da provincia e da xuventude. A semana pasada comentei que ampliábamos as bolsas de mobilidade de alumnos de FP dos centros educativos da provincia que están facendo prácticas en Europa ao beiro do programa Erasmus Plus 2023, pois esta semana seguimos avanzando neste programa. Pois hoxe aprobamos destinar algo máis de 460.000 euros para que 46 alumnos e un docente de FP de centros educativos da provincia poidan realizar as súas prácticas. En concreto, son alumnos dos centros educativos de Caldas de Reis, Cambados, Gondomar, Lalín, Moaña, O Porriño, Pontevedra, Ponteareas, Tui, Sanxenxo e Vigo, que ampliarán a súa formación de durante 3-9 meses en Francia, Holanda, Irlanda, Italia, Malta e Portugal. E para ello van a recibir axudas que van a oscilar entre os 4.300 euros e os 13.000 euros. Eso, pois, en función do país de destino e do tempo de duración da estancia. Seguimos, por tanto, dotando a nosa mocidade de ferramentas para que poidan mellorar as súas competencias e formación, porque para este goberno, como xa dixen a semana pasada, a xuventude é o futuro desta provincia. E agora vamos a esta cidade, a Pontevedra, concretamente a parroquia de Lérez, porque hoxe aprobamos o convenio de colaboración de iluminación exterior nesta parroquia pontevedresa en Lérez cun orzamento de preto de 1,4 millóns de euros e que vai ser sufragado, financiado ao 100% por esta Deputación. Queremos,
con esta actuación, mellorar a calidade do servicio en materia de eficiencia enerxética e a redución de emisión da CO2 no Concello de Pontevedra. Deste xeito, a renovación vai a supoñer a implantación de iluminarias con tecnoloxía LED, máis eficientes desde o punto de vista enerxético, e tamén un reforzo da iluminación en pasos de peóns ou vías peonís para mellorar a seguridade peonil. Deste proxecto xa vos falou no seu día o vicepresidente Rafa Domínguez, e a nosa vontade é mellorar a vida dos pontevedreses e investir en Pontevedra, e teño que agradecer a lealdade institucional e a vontade de política, de entendemento do Concello de Pontevedra para traballar por este interese común. E rematamos cos asuntos da Xunta de Goberno cun novo proxecto que se pon en marcha ao beiro do novo programa Máis Emprega, do que xa falei unha semana. Esta é unha iniciativa que busca fomentar a integración e inclusión social, así como o desenvolvemento económico e social na provincia, a través da mellora da empregabilidade da cidadanía. Falo de Máis Emprega nos concellos, que cun orzamento de máis de 2,1 millóns de euros busca dotar a mozos desempregados dunha primeira experiencia profesional. En concreto, o proxecto vai se desenvolver entre o ano 2024 e 2025. Serán 128 contratacións baixo a modalidade de contrato formativo nos concellos de menos de 50.000 habitantes. En concreto, os 10 concellos de menos de 3.000 habitantes podrán solicitar unha contratación, os 25 concellos de entre 3.000 e 10.000 habitantes podrán solicitar 2 contratacións e os concellos de entre 10.000 e 50.000 habitantes, que son 22, podrán solicitar 3 contratos por concellos. E como será o proceso a partir de agora? Pois, unha vez que se publiquen as bases, abrirase unha primeira fase de selección das entidades colaboradoras e logo chegará unha segunda fase que será a selección das persoas beneficiarias dos contratos formativos por parte das entidades colaboradoras. Así que, xa digo, seguimos sumando, seguimos avanzando con proxectos para fomentar o emprego que supoñen tamén mellorar a calidade de vida dos cidadáns da provincia, e esta é unha maneira de que a provincia siga indo a máis e é tamén unha maneira de seguir axudando os pequenos e os medianos concellos. E logo, por último, xa no que se refire ao Pleno, decirvos que imos aprobar unha modificación de crédito por valor de case 10 millóns de euros, que se destinará principalmente á adquisición do Cine Fraga, en Vigo, 4,6 millóns de euros, que será grazas a aposta da Deputación de Pontevedra e a Xunta de Galicia, un centro pioneiro no noreste de España para o fomento da cultura, investimento na cidade de Vigo de 4,2 millóns de euros, investimento na cidade de Pontevedra de medio millón de euros e outras cantidades que tamén se destinarán a turismo, a cultura e a obras en Mondariz Balneario, Oia, Salceda e Tui. E relacionado cos investimentos en Vigo, aprobamos tamén unha segunda adenda ao convenio de colaboración entre a Deputación de Pontevedra e o Concello de Vigo para executar ramplas mecánicas en Álvaro, Cunqueiro e Tarragona, 1,9 millóns de euros, humanización de San Roque, 1,5 millóns de euros, e proxecto Vigo Vertical, a fase de Marqués de Valterra a Torre Cedeira, con 760.000 euros. En materia de mantemento de estradas, aprobamos a prórroga do contrato de servicio de conservación da rede viaria da Deputación ata outubro de 2024, que é cando este previsto que entre en vigor o novo, por un valor de 670.000 euros. E reaxustamos o financiamento do novo contrato, que entrará en vigor o día 1 de novembro deste ano, é dicir que, en calquera caso, o orzamento do novo contrato vai a seguir sendo o investimento dun total de 38,8 millóns de euros. Pola miña parte, era o que tiña ben a comentarvos e quedo ás pensas das preguntas que queirades formular. Vale, pois non habendo máis nada, vémonos no pleno ou xunto